Boas tardes, moitas grazas. Moitas grazas, Ana, pola presentación, polo convite. Moitísimas gracias á Real Academia Galega. Ben, eu o que quero traer aquí, e como sei que hai profesorado tamén de ensino medio, é unha defensa a ultranza da necesidade de incorporarmos a onomástica ás aulas de lingua e literatura galega. Eu creo que as circunstancias que estamos vivindo son nas aulas normalmente de aborrecemento total, é dicir, non ten moito sentido que sigamos explicando desde sempre, desde que entran o alumnado en primaria, pois está aprendendo sinónimos, antónimos e remata segundo de bacharelato coa mesma materia, e eu creo que hai que darlle vitalidade á lingua. Entón, como vivimos un momento no que hai unha, digamos que se está abandonando a lingua, porque eu estou notando iso entre a xente nova, pois eu creo que unha maneira de achegar a mocidade a lingua é a partir do propio. Eu creo que só querendo o propio e sabendo de onde veñen, poden chegar a querer volver conectar con esa lingua que, aínda que non a falen, tamén é súa. Entón, eu comecei un traballo de onomástica na aula, eu dou clase no Instituto Rosalía de Castro, e preocupábame moitísimo o feito de que neste instituto, de que existe, por exemplo, o bacharelato internacional. Entón, por exemplo, se un alumno ou alumna de bacharelato internacional quere non dar galego, pode non dar galego, ou un instituto que ademais é plurilingüe. Entón, por exemplo, as materias de historia, xeografía, bioloxía, pois algúns anos non son en galego, son en inglés. Entón é bastante complicado que un alumno ou alumna poida entender un poema de Rosalía de Castro cando fala de certos lugares relacionados coa xeografía e, por suposto, por exemplo, un poema de Noriega Varela. Entón, claro, a min preocupábame todo isto e dixen, bueno, aquí tedes que saber que todo isto é voso. Entón, aquí hai unha maneira e é tedes que saber que nomear e nomearnos non nos é alleo. O sea, que todos os nomes do territorio tamén vos pertencen. Entón, o que fixen foi un traballo que o que pretendía que aprendesen era que da deturpación á normalización da lingua, a toponimia sempre estivo aí. Que había que tomar conciencia de por que nos chamamos así, por que se chaman así os lugares que pisamos. E todo o que pisamos ten nome. Entón, un día, isto foi hai pouco, que me parece bastante bo para ilustrar isto, unha alumna de segundo de bacharelato díxeme, sí, eu, por exemplo, cando vexo nas redes sociais en Instagram, teño varios amigos que son de Muros, que son de Louro, que utilizan, pois, Manuel Muros, Manuel Louro, eu tal, e digo, por que pensas que é iso? Bueno, pois porque eles senten eses lugares como seus. E digo, e logo ti, por que non pons Leonor Santiago? Porque Santiago é de todos. Esa foi a contestación, non? Entón, claro, digo, bueno, sí, é de todos, de todas ou de ninguén neste momento, non? Porque parece que sobrepasaba. Entón, eu utilicei nese momento, dixen, bueno, fíxate, isto ten que ver con moitos escritores que aparecen e nomean e escollen o seu nome do territorio onde veñen, e non é só aquí, en todo o mundo. Pois, por exemplo, Hildegard von Bingen, Avilés de Taramancos, Abuín de Tembra, e, en cambio, hai outros escritores que só se nomean e só coñecemos polo nome, como Manuel María, Manuel Antonio. Hai outras, neste caso Nuria Vilar Prado, e que agora recupera o seu apelido para publicar o seu primeiro libro. Ou Xio Novoneira, que xunta dous apelidos nun, non? Entón, decía, como vedes, a toponimia, os nomes, a antroponimia, son moi importantes para os escritores e para as escritoras. Entón, moitos deles baseanse en nomes literarios que veñen da súa propia identidade, como Seraonna, que isto encantalles, ou seja, que Seraonna ven de Angoares e que Angoares é unha parroquia de Pontareas, realmente alucinan, non? Ou, por exemplo, Galván en Saor, claro, Roás, na Terra Chá, de onde viña Manuel María. A Terra Chá, do Col de la Novoneira, Vigo, de Helena de Carlos, Retorno a Taguenata de Ferrín, todos teñen que ver con un mundo
vivencial, habitado polos escritores e polas escritoras. Entón, a primeira parte deste traballo que vos vou presentar e que pasei por aí dúas copias de un traballo, fíxena co alumnado de cuarto de ESO, que hoxe está en primeiro. Entón, eu sempre gardo as copias, gardo dúas copias, a que está sen corrixir e que é aí, e que truxémbola a propósito para que vexades como certos topónimos que descobren póñenos en galego, pero curiosamente este rapaz que fixe un traballo magnífico, que despois fixe unha exposición na clase, na primeira copia que me mandou, veredes aí, escribiu La Coruña. O sea, non deixa de ser curioso. Cando me escribe, os demais topónimos ben, pero todo era La Coruña, La Coruña. E eu estaba alucinada, porque, claro, non era un rapaz galego falante, non? Pero sí tiña unha proximidade ao galego, quería, e comigo sempre falou galego, e sí puxo todos os topónimos dos lugares e das parroquias do seu concello, de onde foron os seus antepasados en galego, pero La Coruña quedaba La Coruña. Bueno, entón, o que tiñan que facer era, primeiro, unha historia da familia elaborando unha especie de árbore genealóxica até onde chegasen, vale? A maioría deles remataban nos avós, outros chegaban aos bisavós. Este, en concreto, chegou aos tataravós e as tataraboas, vale? Tiñan que indicar os nomes, os apelidos que soubesen, os datos, se sabían datas, pois moi ben, pero tamén o que me interesaba para que traballasen coa toponimia era os lugares onde nacían, onde morrían e onde vivían. Porque, de paso, podíamos traballar outras cousas. Por que se desprazaron? Porque, claro, hai moitos que, por exemplo, estaban en Baleares, pero xa non sabían onde, nin sabían os nomes dos lugares. Entón, ás veces, algúns, os que traballaban moito e as que traballaban moito, buscaban documentos e así, por exemplo, entraron en certos documentos da familia que non tiñan. Houbo rapaces e rapaces que chegaron a consultar os testamentos, os non sei como se chama, bueno, os cupos, que o que di aquí Avilés de Taramancos nese poema maravilloso, ollo nos cupos da familia, os nomes dos bisavós, dos vellos que me deron este corpo mortal que son agora, sinto os seus dedos antigos a percorrer nos osos mentras aran. E realmente isto é que eu quería que o meu alumnado entendese. Esta emoción de Avilés de Taramancos e esta emoción do poeta que descubre eses nomes. Entón, eu quería que elas e eles descubrisen eses nomes. Entón, ao mesmo tempo, pois podían achegar tamén os oficios que realizaran, fotografías se tiñan, datas, que escollesen algunha historia e que a contasen. E, bueno, despois eu ofrecíalles un estudio de como se estudaba a toponimia, as diferentes divisións, e entón achegáballe material teórico sobre os orixes dos nomes, os antropónimos, os topónimos, como se clasificaban, e para que entendesen que os topónimos nos están dicindo algo, que nos están dicindo algo sobre o territorio, por que ese lugar se chama así e por algo. Entón, collíamos exemplos de todos despois para traballalos na aula. Tamén que nos din os nomes da familia, se había nomes da familia que se repetían, o sea, que pasaban por herdanza. Por exemplo, había algún expósito que realmente era expósito, falamos, e a rapaz en concreto truxo que era o seu avó, toda a historia do avó e por que ese apelido, porque era expósito e ela seguía tendo ese apelido. E tamén houve unha persoa que eu xa non sabía que podía pasar, que pagara para mudar o apelido expósito, que eu non sabía que se podía facer. Entón, aspectos moi importantes que falan como os nosos nomes forman parte da nosa identidade e que nos preocupan. Entón, con isto tamén intentábamos fomentar o coñecemento da xeografía. É algo fundamental, as divisións administrativas. O noso alumnado non sabe o que é unha parroquia. Non sabe o que son os lugares da parroquia, a importancia que teñen. Entón, por suposto, tampouco non coñecen as comarcas de Galicia. O sea, os meus non as coñecían. Entón, tratábase de aprender un pouco todo isto e de que galego non vale dicir pobo, que pobo é outra cousa, que é lugar ou é aldea, non? E tamén, ao que me interesaba moito, porque sobre todo despois da pandemia, non se falaba moito entre as familias, ou seja, os avós, as avoas, pois
aínda non nos recibían porque tiñan medo. Entón, a min o que me interesaba tamén era ao mesmo tempo favorecer este diálogo interxeracional e que visen que o galego existiu na historia da súa familia, na maior parte dos casos, non? E, bueno, que manexasen a documentación familiar. Foi moi interesante porque, por exemplo, había unha alumna que era adoptada, de orixe chinés. Entón, claro, este é un tema complicado cando hai un neno adoptado. O mellor non quere, di isto non é meu. Entón eu preguntei, mira, ti que queres facer? Queres facer algo? Si queres, fálanos dos topónimos de China de onde ves, ou si queres, fálanos da familia e descubres o que ti queiras. Entón ela dixo, vou facer as dúas cousas. Entón quedei impresionada porque trouxe un traballo de Santiago onde falaba de todos os lugares de Santiago impresionante. O sea, e ela non sabía nada deses lugares, pero foi coa súa tía, levouna por todas partes e foi ensinando. Fixo o Rueiro de Santiago con todos os topónimos, ademais, como se chamaban antes dos nomes das rúas, non? E tamén fixo o lugar de China de onde viña. Ben, entón, todo isto era, e ao final, o que tratábamos de facer era unha exposición con todos estes cadernos que recibían o nome de Nomes e espazos da familia, onde estaba pois a árbore xenealóxica e tamén podían ir, bueno, houve moitos que foron ao cemiterio, onde estaban os seus tataravós, sacaron unha foto, poñíana. Houve, por exemplo, algo moi bonito é que descubrimos así moitísimas cousas, non? Pois, por exemplo, había unha rapaza que era familiar de Parga Pondal, viña sendo algo así como bisobriña neta, e, bueno, descubriu quen era Parga Pondal, por exemplo, o sea, bueno, realmente foi maravilloso este traballo, é das cousas que máis me gustan. Entón, a miña pretensión é que partindo do propio, eles e elas poden chegar mellor cando len un libro a pensar que o escritor e a escritora, cando procura un nome para os seus personaxes ou para os espacios que salen, pois que tamén teñen algo na cabeza, que non é o show, non é porque cadre, o sea, que o escritor e a escritora pensa todo, cada palabra que escribe, non? Entón, claro, fixemos así, e é algo que propoño, non? Que a literatura galega, aparte de tratala lendo, que tamén se procure relacionar o escritor coa toponimia e coa antroponimia que utiliza, porque é moi interesante. E iso, agora, eles len de outra maneira. Trátase ler a través da profundidade dos nomes tamén, e os nomes moitas veces indican algo, non? Entón, pois é moi fácil escoller, pois, por exemplo, claro, un escritor como Eduardo Pondal xa nos indica todo, non? E aí recoméndovos que busquedes e que vexades un traballo magnífico que para min é modelo, que é de Manuel Ferreiro, que foi publicado pola Deputación da Coruña no ano 2017. E vou pasar isto porque xa me olvidaba que está Vigo e será unha do grupo Rompente, que estaba publicada por Rompente, e, bueno, ahora aquí estamos, a literatura no mapa, bueno, e estamos con Eduardo Pondal. Entón, bueno, esta é a terra dos eidos amigos, escolma xeográfica da poesía pondaliana. Este pode ser un modelo para traballar con algúns escritores, porque realmente está moi ben e cheganse a moitas conclusións, non? Porque realmente algo, claro, se abandonásemos as aulas, se saísemos afora, se levásemos o alumnado de excursión por Bergantiños, se lle mandásemos que anotasen os topónimos que hai, descubrirían evidentemente que estes topónimos son os nomes das personaxes que emprega Pondal, non? Entón, claro, Pondal utiliza, según Manolo Ferreiro, hai 14 concellos que aparecen na súa obra, non? E que están todos pola comarca de Bergantiños e pola comarca tamén de Fisterra. As cidades que aparecen son a Coruña, que, claro, está relacionada un pouco coas vivencias de Pondal e a súa participación na Cova Celta, ou no Banquete de Conxo, pois está Santiago. O nome de Galiza non aparece, e porque Galiza, e isto explica moi ben tamén Ferreiro,
realmente é a terra de Bergantiños, ou seja, Pondal o que fai é unha metonimia, e todo, entón aí está todo, está toda a historia. Pondal, se o sabemos, non? Trata de buscar un pasado mítico para Galicia, un pasado que ten que trascender, non? Para o futuro, unha simboloxía. Entón, neste mapa pois, simbólico, pois claro, está todo isto, e están os dolmes, están todos os monumentos megalíticos, todo está aí, non? O dolmen de Dombate, todo. E como di, que aquí xa o vemos aquí claramente, di Manolo Ferreiro, Pondal dignifica e ennobrece a terra, a nación, por medio da conversión dos topónimos en antropónimos. Impulsado pola lectura dos poemas oceánicos de Matheson e máis do irlandés, que non sei como se pronuncia, non sei, bueno, o libro das conquistas de Irlanda, non? Na traducción francesa que foi a que manexou. A poesía de Pondal construe e exhibe unha mitoloxía galega perante a ausencia dunha mitoloxía protohistórica de noso. Entón, por iso, el crea isto, é necesario. O poeta reconverte os topónimos do territorio pondaliano en antropónimos. Entón, claro, é moi curioso porque moitas veces veremos que se analizamos a orixe destes topónimos, pois hai moitos que sí, que son moi antigos, pero hai outros que, por suposto, son posteriores aos celtas e que non teñen que ver. Entón, é moi interesante que vexan eso, non? Entón, bueno, pois aí aparece Gundar, Rentar, Brandomil, Maroñas, non? Entón, por medio dun singular procedimento, cada topónimo recollería e conservaría o nome do personaxe enterrado. E por iso Maroñas está ali, a Virxe está enterrada nese territorio, no lugar, como acontece con Maroñas, non? A Virxe celta morta en combate cos romanos. Entón, é moi interesante para o alumnado pois, que lean, pois, por exemplo, cando aparecen as cidades, un poema onde aparecen as cidades da península. Perdón. Uns naceno na máxica Granada, outros naceno en Málaga famosa, os outros en Sevilla nomeada, ou outros en Valencia deleitosa. Uns na garrida Cádiz bensoada, en Barcelona os outros populosa. Eu nacín, cabo de Pinal espeso, eu nacín na pequena Ponteceso. E como desde a pequena Ponteceso, Pondal é capaz de crearnos efectivamente todo un mundo simbólico e un mundo que nos está incluindo a todos e a todas, non? Entón, bueno, pois, como di aí ao final, pois Manolo Ferreiro tamén moi ben, cos pés chantados en Bergantiños e co corazón posto na misión bárdica de redención nacional, Eduardo Pondal crea unha poesía que integra a terra e os seus nomes, agora transfigurados en elementos fundamentais dunha xeografía e dunha mitoloxía que xa forman parte do imaginario cultural galego. Ben, despois escollín a Otero Pedrallo, porque, claro, Otero Pedrallo é, como sabemos, é un xeógrafo e é un historiador, non? Entón, é un historiador que moitas veces, en todas as súas obras literarias, non somos capaces de deslindar onde está o escritor e onde está, pois, o historiador. Entón, claro, isto tamén hai que decirlle ao alumnado, que é moi interesante que se lles diga, que estas persoas tiñan a obriga de facelo todo. E Otero Pedrallo tiña unha obriga, que era contar a historia de Galiza porque non aparecía contada en ningún lado. Entón, unha maneira de contala era levala ás súas novelas, non? Entón, que fai Otero? Bueno, pois Otero o que fai é crear, bueno, pois os nomes que crea non son nomes así, son nomes da terra, el quere darlle forma galega, non? Aí están, pero sería moi interesante tamén utilizar, estudar pois os alcumes que emprega moitas veces, non? Por exemplo, nos Camiños da Vida temos a rama dos Pugas e a rama dos Doncos, non? Entón temos a Misia Vicenta, Dous Xosé María, que xa aparece con esta grafía, a Maorazga, que non aparece morgada, e aparece a Maorazga, ese españolismo que tamén se pode aproveitar para explicar todo isto, Ramoniña, Rosalía, o Capitán Soutelo, Adrián Soutelo, Paio Soutelo. Entón, aquí é moi interesante establecer a familia galeguista, ou seja, igual que nas dinastías se van pasando os reinados, aquí vaise pasando o testamento, non? Digamos, o pensamento. Entón, o pensamento vai ser dando. Entón, digamos que Adrián Soutelo
vai ser o primeiro, porque vai ser, de feito, cando morre Adrián Soutelo o suicidio, fálase o suicidio de Berta, non sei se lembran isto na obra, non? Entón, Adrián Soutelo vai ser o que lle legue a Paio Soutelo a historia de Galiza nunha viaxe polos topónimos, unha viaxe que pasa por Ordes, por Carral, que remata no cemiterio de San Estevo de Paleo para explicar toda a revolución de 1948, non? Que curiosamente foi na que morrera o seu pai. Entón, isto é importante, pero Adrián Soutelo tamén é o que nun manuscrito escribe e conta a súa historia de cando vai a Irlanda, de cando está en París, de cando se fai amigo dun compañeiro polaco. Entón, aí aparecen as outras nacións que tampouco teñen Estado e que tamén están buscando, digamos, que a súa liberación, a súa identidade, que son Irlanda, que son Polonia e que son Hungría. Entón, é moi importante. Por que aparecen aquí estes países? Para explicar este pensamento da xeración nós e este pensamento de principios do século pasado. Despois, temos outros personaxes, Misia Xacinta, Misia Chinta, Farruco, Laureano, son todos nomes galegos, Xenoveva, Sabela, o señorito de Casar das Tres, ese rotacismo aí na lingua, o clero representado por don Xacobe de Castro, o exclaustrado de Oseira que non ten nome, é un exclaustrado e así se nomea para explicarnos o que significou a exclaustración e a perda dos seus dereitos e como os monxes tiveron que buscar a vida de outra maneira, ou o frade de San Clodio. E despois, é interesante ver como se crean no mundo popular os alcumes, Xenara a Corda, porque realmente é a que está máis corda e que se ve como actúa diante no episodio ese tremendo e tan actual que eu sempre lles leo ao alumnado que o que se titula O barco negreiro ou O torto de Santa Comba. E aquí teñen todo isto. E despois aparecen dous personaxes que pertencen, os personaxes que pertencen ao mundo da burguesía que reciben os nomes o señor Trepa Pouco, xa está dito todo, é un prestamista, a señora Tutana ou o castellano, que se chama así porque chega, muda a paisaxe na aldea e monta a primeira tenda, E despois está Berta, que representa a ese elemento foráneo que aparece das mulleres exóticas que aparecen na obra de Otero, que son Berta, ou, por exemplo, neste caso, no libro Edith, que é irlandesa e que se mete monxa nas clarisas de Santiago, e por iso vai morrer, por iso dai o suicidio de Adrián Soutelo, non? Entón, o que vemos neste libro é un pouco a conversión ao galeguismo. Entón, Adrián Soutelo, que podería ser un trasunto estilizado de Antolín Faraldo, pasaría a Paio Soutelo, que sería como o pai de Otero Pedrallo, porque ten trazos de Otero, non? Entón, farían toda esa viaxe pola rota da fallida Revolución de 1846 e despois pasarían tamén polo banquete de San Lourenzo, por San Lourenzo, polo banquete de Conxo, evocarían toda esta historia que é o que lle está legando Adrián Soutelo a Paio Soutelo. E de Paio Soutelo pasaríamos despois a Adrián Solovio, que herdaría de Adrián Soutelo o nome e Solovio xa algo máis acaído, máis propiamente galego, de Solovio, de San Fiz de Solovio. E entón serían os representantes dos inadaptados, sería Adrián Solovio, e lembren a importancia que ten os que teñen os nomes e que ten en arredor de sí o mapa de Fontán. Nese momento en que está morrendo don Bernaldo e que lle pide a Adrián que alumee cunha lámpara os lugares do mapa, os lugares da súa parroquia. O sea, aquí hai unha importancia á terra, a terra, os nomes, os lugares, o que somos, que vimos dai. E despois, por suposto, Otero crea os que serían os representantes do Seminario de Estudos Galegos que teñen todo nomes propiamente galegos, Martiño de Umbría, Pauliño Fontela. Ben, Otero é creador da paisaxe na escrita. Entón, cando nos está creando Trasouto,
trasunto, eso de trasunto de Trasalba, encanta yo alumnado. Eso de trasunto de Trasalba, encántalles. Bueno, pero tamén nos crea a Bocarribeira e a describe, entón temos que, moi interesante explicarlle que Otero inventou termos xeográficos, a Bocarribeira, a palabra bisbarra tamén, non? E, bueno, entón, por exemplo, cando vemos como describe a rexión de Campasa Baixo, que se chama así, está facendo unha descripción dun xeógrafo e está describindo o que para ele é a paisaxe, o elemento atmosférico, o elemento humano e o elemento sólido a terra, non? Entón, pois, por exemplo, o monxe do Seira, no seu camiñar, cruza os chaos, pasa a miúdo pola poboanza e a ponte dos Frades, observa as fondas carballeiras e as parras cheas de acios pechos. Aí vemos absolutamente nun exemplo de dúas fraseciñas todo o que fai Otero e como incorpora de maneira natural estes nomes, o sea, da microtoponimia no relato, non? O sol, un instante quietiño, dubidaba se enterrarse ou non no lombio violeta ceibamente debuxado da Serra do Suído. Eu non creo que naquela altura, cando se publicou esta novela en 1928, os lectores e as lectoras que puido ter naquele momento lesen antes topónimos galegos nun texto. Por iso é importancia porque se está levando o mapa de Galicia ao territorio, non? Entón, bueno, aparece tamén como cidade Ourense, Compostela. Compostela é a cidade cultural, é a cidade onde pode estar o futuro. Ese futuro que, de alguna maneira, representa Pai o seu telo, pero que pasa pola volta á parroquia, á aldea, a Trasouto, onde vai ser unha nova caste de fidalgos que rexeneren a fidalguía e que traballen polo ben do país, non? E isto sería un pouco así o que poderíamos traballar en Otero. Canto me queda? Como que si me falta... Oi, por favor, pois mira, non me din. Bueno, pois mirade, así, moi rapidamente, mirade, eu traballei co alumnado dúas novelas que son unha porque que está moi ben para traballar, por exemplo, o segundo de ESO, que é O segredo da pedra figueira de María Xosé Queizán. É unha novela do ano 85. Entón, pódenos dar moito que pensar porque María Xosé Queizán crea toda unha mitoloxía, por exemplo, a protagonista é Lazo, unha nena que xa ten naquela altura. Eu lembro que cando saiu O segredo da pedra figueira, todo o mundo di, pero ten un nome, é unha nena, pero que remata en O. Non. E Lazo tiña que ver co significado de xeo, porque ela viña das terras do norte, vale? Porque o de Tule, que é esa illa imaginada ou real, que non se sabe moi ben onde está. Entón, bueno, pois ela aí crea todo un mundo, hai unha travesía, e é moi bonito, por exemplo, porque non só crea topónimos xeográficos na terra, tamén os crean no ceo, non? Por exemplo, fala das fragas, que non sei por onde está, pero isto é precioso, bueno, a fraga dos ceos, non? A grande fraga dos ceos, que derretía as nubes dos cumes, non? Por exemplo, e onde están os señores das tebras, non? Entón, bueno, está, bueno, aquí interesante, hai topónimos inventados e hai outros que son topónimos lugares actuais. As Illas Gardas son as Cíes, despois a Illa Lobeira, pois existe, e onde ela recrea a lenda das mulleres lobas. Os pais botaranlle a fada e dixéronlle, permita, tame obrigos que te volvas loba, non? Ou seja, apodérase de lendas e colocas aí nesa historia. Bueno, aí vive a tribo dos Pindos, que é onde chegan... E, bueno, está tamén a tribo dos Tamagani, que son os do río Támega, e, bueno, e está a Costa da Morte e Fin da Sol, que é Fisterra, pero visto desde outro lado. Non como fin da terra, senón o lugar onde vai morrer o sol, que é un lugar de peregrinación moi primitiva, non? E esas páxinas son maravillosas. Entón, bueno, pois os antropónimos son Lazo, que é xeo, Saro, que é un nome masculino, que significa que era un militar godo, non?
e que está a servicio do Imperio Romano. Despois hai moitos nomes que ela xoga, porque isto a rapazada máis miúda gustalle moito, xoga co significado e co carácter das persoas. Sen Satanai, Sene, que é unha anciá con acento sereo, Annea, porque está gastada polos anos, esquece todo, entón relacionase con amnesia, etc. E xa, así para rematar, porque non me dá tempo, claro, eu recomendaríalles un libro que realmente, igual que O segredo da pedra figueira no seu momento, chamou moito a atención polo mundo que creaba e pola antoponimia e antroponimia, pois na actualidade creo que o libro máis nomedoso neste aspecto é Cobiza, de María Reimóndez, porque Cobiza, a historia desenvólvese entre o ano 30 antes da gran desconexión e o ano 50 despois da gran desconexión, non? Entón, antes dabas unha rebelión xenérica, acabou todo mal, e, viu un sometemento que as mulleres, se tiñan sorte, tocáballes a lotería da fertilidade, fálase da morte das linguas, curiosamente, os seres completos que van sair teñen unha lingua que é secreta e que é o galego, non? E por iso todos os nomes que hai son nomes ingleses ou franceses, Claudín, ou españois. Pero, despois, cando se crean os seres completos, os nomes que van ter pois son outros, non? Pois, por exemplo, Kalpana, que será unha astronauta da NASA de orixe india, que na India hoxe en día pois é como unha heroína, Tassi, que é unha raíña africana, Sedón, que é a raíña das Amazonas, do actual Benín, Dándara dos Palmares, que é unha guerreira negra do Brasil, etc. E aí é todo unha novidade. Por exemplo, preguntei a María Reimóndez porque aparecía unha muller, que aínda era muller, que se chamaba Jenny, e dixenlle, mira, esta Jenny ten algo que ver coa Jenny dos Piratas de Bertolt Brecht. Dime, non, pois parece tal cal, porque claro, a Jenny dos Piratas canta ese poema donde di o que, e realmente a Jenny de María Reimóndez tamén é unha muller que está ali sometida, e a min recordábame como que podía ser unha chiscadela, non, nada que ver, pero realmente é que na antroponimia e na toponimia, como en toda a obra do escritor e da escritora, sempre hai moitas máis cousas que podemos ter e tirar en limpo que as que o propio escritor ou escritora quere dicir. Entón, hai outro nome que me gusta moito porque realmente si ten relación que alma, que a que alimenta. E hai tamén un que se chama Andrés, non André, porque claro, os nomes en galego non existen, nin en linguas minoritarias. Entón, que significa Andrés? Significa viril, forte, gañador, etc. E claro, este é un home que aparentemente é un home, pero ten vaxina. Entón, son estas cousas así interesantes de mudar e de crear unha antroponimia que non é hexemónica. E, con isto remato. Disculpas por pasarme.